O bo tempo que acompañou durante toda a fin de semana quixo estar presente tamén neste luns festivo na Pobra que puxo peche ás celebracións do Carme dos Pincheiros. Nenos e maiores disfrutaron dos concertos na Alameda, así como os hinchables e a festa da escuma que se celebrou na Praza Alcalde Segundo Durán. A xornada serviu como colofón ao programa repleto de actividades que amenizaron a vila durante toda a fin de semana. Tras arrancar o venres co pregón a cargo dos membros do Club de Atletismo e Deportes Barbanza, o sábado tivo lugar a tradicional cita cos sanjuerguines, mentres que o domingo celebráronse os actos máis solemnes, coa procesión na honra da patroa dos mariñeiros, acompañada, como sempre, pola banda de música da Abrilat, que culminou cunha ofrenda floral a carón dos pantaláns en lembranza dos falecidos na mar. É unha procesión moi emocionante, ademais, bueno, a Abrilat é unha unidade que está moi vinculada a esta procesión e bueno, levanta moita fidelidade incluso entre toda a poboación, non? Estamos encantados de celebrar esta procesión que vai moi unida ao que significa a Pobra e ao mar para a Pobra do Caramiñal. Un ano máis, os xigantes e cabezudos que desfilaron polas rúas durante todos os días de festa atraeron as miradas de veciños e visitantes, converténdose na imaxe máis distintiva dos pincheiros. Pues aquí estamos muy bien, disfrutando las fiestas del Carme dos Pincheiros y con muchas ganas de seguir ahora, que nos quedan aún hoy a la tarde y mañana y tarde, y a darlo todo, a que la gente disfrute lo que estamos haciendo. Pesan, pero bueno, al fin y al cabo es la esencia del pueblo y lo lleva siempre con alegría todo. Bueno, como sempre hai que facer un pouco o tempo, ir así un pouco máis lento, pero bueno, é un día máis, hai que seguir bailando e que estés cansado e que toca ser da Pobra. Non faltaron as verbenas nocturnas con orquestras de primeiro nivel como a Panorama City ou a Capitol, así como sesións DJs e concertos dos máis variados estilos para todos os gustos.